Ola, na clase de hoxe imos falar dos ríos galegos. Cales son os máis importantes, a que vertentes pertencen, que características teñen, así que empezamos. Sabemos que é un río. Pois un río é unha corrente continua de auga que nace no monte e desemboca nun mar ou océano. E se esa corrente remata noutro río, pois a ese río chámaselle afluente do río principal, que é o que vai ao mar. España ten tres vertentes hidrográficas: a vertente atlántica, a vertente cantábrica e a vertente mediterránea. Antes de seguir, repasemos na seguinte imaxe onde están situadas a costa atlántica, a cantábrica e a mediterránea. En cor lila temos a costa atlántica, en cor azul tamén a costa atlántica, en cor vermella a costa cantábrica e en cor amarela a costa mediterránea. Os ríos galegos están na vertente atlántica e na vertente cantábrica, dada a posición de Galicia no mapa. Que características teñen os ríos galegos? Son ríos moi caudalosos, xa que chove moito todo o ano e, polo tanto, levan un caudal de auga constante, aínda que baixan un pouco no verán. Os ríos galegos, ademais, son curtos. O Miño, que é o máis longo, non supera os 350 km. Vamos falar dos ríos da vertente cantábrica. Estes ríos desembocan no Cantábrico, no mar Cantábrico. O río Eo e o río Navia. Son curtos e regulares. Estes ríos, a pesares de que nacen en Galicia, desembocan na comunidade asturiana. Imos cos ríos da vertente atlántica. Estes son os ríos que desembocan no Océano Atlántico. Os máis importantes son Eume, Mandeo, Anllóns, Sallas, Tambre, Ulla, Lérez e Verdugo, empezando de norte a sur. Pero os máis coñecidos, por ser os máis grandes e caudalosos, son o río Miño e o seu afluente, o Sil. Un dito galego di: o Miño trae a fama e o Sil a auga.
alegando a que o río galego máis coñecido é o Miño. Pero o seu afluente, o río Sil, percorre moitas partes de Galicia con moita auga, xerando riqueza económica e paisaxística alí por onde pasa. Na seguinte foto podemos ver todos os ríos dos que falamos e algún máis que, aínda que pequenos, dan moita riqueza ás terras polas que transcorren. Primeiro topamos en cor verde os ríos da vertente cantábrica, o Eo e o Navia. A continuación, en cor vermella, os da vertente atlántica, o Eume, o Mandeo, o Anllóns, os Sayas, o Tambre, o Ulla, o Umia, o Lérez, o Verdugo, e tamén da vertente atlántica temos o Miño, co seu afluente o Sil en cor azul. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Investiga. Hai un río galego que ten unha peculiaridade por ser o único río de Europa que desemboca no mar en forma de fervenza. Cal é? É o río Sayas. Moi ben. Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.